Bueno, e agora Iván de Lago Castro, de Enxeñerías en Fronteiras, acabame de comentar que ele estivo facendo prácticas curriculares en Enxeñerías en Fronteiras para os créditos de libre configuración, que tamén é voluntario de Enxeñerías en Fronteiras, e, bueno, vai nos contar como foi a implantación do Civi CRM, aínda que tamén teñen un cloud, que tamén estivo no proceso de implantación. Curiosamente, tamén alrededor de maio do ano pasado tamén temos a nosa propia nube, aínda que o principal labor que fixen eu o ano pasado en SF como contratado en prácticas, que é unha figura que non se comentou hasta agora, pero que tamén é interesante para as ONGs e para as entidades de acción social. Hai moi pouco convenio entre universidade e entidades de acción social para facer prácticas extracurriculares. Facemos moitas prácticas en empresa, o Santander lánzase a por nós, pero en cambio non facemos prácticas en entidades de acción social, que son a nivel académico, para min, neste caso, igual de válidas, e a nivel personal moitísimo máis satisfactorias. E iso tamén o quería comentar ao final, un pouquiño cal foi a miña experiencia. En primeiro lugar, contar un pouco quen somos de SF, que despois do día de hoxe parece un pouco absurdo, porque creo que a palabra que máis se dixo en Enxeñerías en Fronteiras me parece que son as 3 palabras que máis se dixeron ao largo da tarde. Vale, somos unha asociación independente, sen ánimo de lucro, baseada no voluntariado e que busca construir unha sociedade mundial xusta e solidaria mediante... Estos son os dous conceptos que me interesan máis de SF. Cooperación para o desenvolvemento e tecnoloxía ao servizo do desenvolvemento humano. Porque aquí é onde entra o software libre. O software libre é a tecnoloxía para o desenvolvemento humano por definición. Unha tecnoloxía para o desenvolvemento humano é aquela tecnoloxía deseñada con especial atención aos aspectos medioambientais, éticos, culturais, sociais e económicos da comunidade a que se dirixe. O software libre, precisamente, TPDH por definición. É unha das cousas que máis traballamos en SF, extender o que é unha tecnoloxía apropiada ou tecnoloxía para o desarrollo humano é algo do que máis me gustaría que vos quedasedes co concepto. É algo... vamos, que o software libre debería destacar máis, que é realmente unha tecnoloxía apropiada, unha tecnoloxía para o desenvolvemento humano. SF é o software libre. Aquí estábamos falando de migracións ao software libre e de como se poden afrontar. Nos migramos a software libre en 2007, polo cual o tema da migración ao software libre xa nos queda un pouco atrás, aínda que todavía xa cousas que non están totalmente migradas ao software libre, como no caso de Quack FM. O software libre forma parte da nosa filosofía como asociación, eu xa dei un par de charlas máis, está dentro do noso propio ideario, dentro da nosa forma de ser, e ahora mesmo estamos traballando moito en temas de soberanía digital. Queremos ser donos da nosa información, donos dos nosos... de onde este almacenada a nosa información, ter a capacidade de todos os servicios que utilizamos, xestionalos nós e almacenalos nós. No caso de a nosa propia nube, ou caso de a nosa propia wiki que almacena neste caso o GPUL. Ahora mesmo, traballamos máis temas de soberanía digital que de migración, porque a migración xa se fixo no seu día. E, de novo, nós tamén utilizamos Debian Linux, igual é por algo que todos utilicemos Debian Linux na maior parte dos casos. Civi CRM, vamos directamente ao que importa máis desta charla. Civi CRM é un xestor de relacións co consumidor ou integrante. Isto ven unha traducción directa do inglés, porque constituent realmente hai xente que o traduce como consumer e hai xente que o traduce como constituent, non queda moi claro que significa CRM realmente. Entonces puxen ambas. Un consumidor, todos sabemos o que é, un integrante refírese a un socio de unha asociación ou a unha persona que traballa ou está vinculada a unha asociación máis que un consumidor de un produto como tal. Está baseado na web, é un servicio web, entonces funciona sobre un servidor web, non é un programa que instales en unha máquina como tal e que teñas que replicar en cada ordenador no que queres utilizar, non. É un servicio web, accedes a unha dirección web e aí están almacenados os teus datos. É software libre, en concreto licencia AGPL, está internacionalizado, o sea, non só quere dicir que este traducido, quere dicir que tamén está adaptado para as distintas usos culturais. Por exemplo, no caso de España, é capaz de generar algunha documentación útil para darlle a Facenda. Está especialmente deseñado para as entidades do terceiro sector, isto aquí é onde entramos máis. Civi CRM foi pensado desde a súa definición, desde o seu inicio, para ser utilizado en entidades do terceiro sector,
para ser utilizado como un gestor de socios, de voluntarios e algunha cousa máis, porque fai moitas cousas, xa desde un principio orientado ao terceiro sector. É modificable, extensible, está escrito en PHP e pódense facer, de feito hai moitísimos plugins, se podes imaginar algo que se poda facer ou xestionar en unha ONG ou asociación, está escrito, xa un plugin para él. Calquera cousa que podas imaginar está escrita. Hasta o máis, había incluso un de WhatsApp no seu día, que hoxe en día xa non funciona, por como cambiou o protocolo de WhatsApp, pero incluso había un para poder comunicarse a través de WhatsApp en CiviCRM. Nós utilizamos outra tecnoloxía. Por que nos mudamos a CiviCRM? Porque, como lles pasamos de Quack FM, por eficiencia, principalmente por eficiencia, porque o software libre funciona. A xestión de socios facíamola cunha folla de cálculo. Unha folla de cálculo que, ademais, ni sequera estaba centralizada. O sea, a secretaria tiña unha folla de cálculo con uns datos, o xestor de socios tiña unha folla de cálculo con outros datos, nunha nube en Dropbox había unha folla de cálculo con outros datos, e eu que vin os tres en conxunto, incluído xente que vivía en Santiago, na provincia de Pontevedra, dixen, bueno, aquí hai algo que... Aquí había un Cristo importante de datos e necesitábamos, isto había que centralizalo. O sea, non podíamos depender dunha folla de cálculo para xestionar a base social, e menos en Enxeñerías Sen Fronteiras, que xa temos moito camiño andado en tema de software libre, máis de 200 socios e voluntarios, entonces non tiña demasiado sentido. A funcionalidade, obviamente, porque unha folla de cálculo pois o único que permite facer un listado. Isto permite facer moitísimas cousas máis, facerlle comunicacións a través do servidor, elaborar informes da actividade dos voluntarios e dos socios, controlar as donativos, máis cousas das que vos irei falando un pouco máis adiante, que non todas implementamos nós, pero que sepades que se poden facer. A consistencia da información, que che decía, secretario e xestor de socios tiñan múltiples datos distintos de múltiples socios que ao final non sempre coincidían, entonces queríamos facer tábula rasa, centralizar todo, e que houvese uns datos que poidésemos verificar que eran os de verdade. A disponibilidade, as follas de cálculo, de novo, ou ben estaban almacenadas no ordenador de alguén, ou ben estaban almacenados en Dropbox. De novo volvemos ao tema de soberanía digital. Dropbox é un servicio de terceiros, no que a nosa información como esta, ademais, que nos temos datos bancarios para pasar as cuotas de socios. Non é concebible que unha ONG seria ou unha asociación seria teña datos bancarios almacenados en un servidor de terceiros. Non deberíamos permitilo ningún de nós. En este caso, era unha das cousas que tiñamos que cambiar. A seguridade, os datos que están protegidos por a Lei Orgánica de Protección de Datos non estaban cifrados. E, efectivamente, como marca a última casilla que puxen máis discretamente en negrita, a min faltábanme 4 créditos de libre configuración e había que facer ou ben unha asignatura ou ben facer prácticas, e decidín facer prácticas en empresa na que eu xa fora voluntario en Enxeñerías Sen Fronteiras. Eu fui un voluntario de 2007 a 2013, e 2013-2014 fixen prácticas en empresa. Vale. A implementación técnica. Non vou entrar moito en detalles técnicos porque, ademais, CiviCRM é relativamente complexo de implementar, pero basicamente é unha pequena pirámide de como está implementado en SF. A nivel de hardware non necesitas gran cousa, entre comillas, máis alá de un servidor, ou sea, un ordenador que faga de servidor con conexión a internet. E de requisitos de software hai unha pila LAMP, Linux, Apache, MySQL e PHP. Nos utilizamos Apache, estou máis acostumbrado a él, máis que en Things. E un xestor de contidos. Nos utilizamos Drupal. Se pode utilizar calquera xestor de contidos prácticamente dos máis coñecidos. Joomla está disponible, o WordPress está disponible. Moodle non o sei, habría que miralo. Pero Drupal utilicei simplemente porque estaba máis acostumbrado a él, me pareceu máis sinxelo de configurar e de facelo funcionar, e funciona relativamente ben sobre Drupal. Entonces, insisto, CiviCRM non funciona directamente sobre un servidor web, funciona sobre un xestor de contidos, ben sexa Drupal, ben sexa Joomla ou ben sexa WordPress. Bueno, aí está todo o que eu sei usar, sei facer en día. Iso é todo o que sei facer. Como fixemos nosa migración? Como adaptamos nos CiviCRM ás nosas necesidades? CiviCRM, como lle comentei antes a Chema,
E el dixo o mesmo. A primeira vez que te lanzas a él, asusta. CibiCRM asusta. Porque ten moitísimas cousas. CibiCRM é como o anillo de Sauron, é un software para dominarlos a todos. Pode facer absolutamente todo. De verdad, CibiCRM, a primeira vez que te lanzas a él, asusta. Hai unha demo, despois podes ver a páxina da demo, se funciona, que a maior parte das veces a páxina da demo non ten nada que ver comigo, non a xestiono eu, non funciona. E aí fai demasiadas cousas para o que nós queríamos facer. Entonces, eu o que... Isto se chama en informática feature creep, que cando un software realiza demasiadas cousas que acaba sendo demasiado complicado. A ventaxa de CibiCRM e o tema de ser software libre é que, ao ser tan modular, permite deshabilitar moitas cousas. Entonces, nos fomos eliminando todo innecesario para nós ata adaptar a ferramenta ao que realmente necesitábamos. E aí, unha vez eliminas todo que non necesitas neste caso, pero que outras asociacións poden si necesitar, queda unha ferramenta moi, moi útil. Por exemplo, non dispón por defecto ningún módulo de xestión de voluntarios. O sea, está moi orientado, neste sentido, ao mercado inglés, anglosaxón, e o tema de socios e de captación de socios, captación de capitais para as ONGs. Entonces, non ten, por defecto, ningún módulo de xestión de voluntarios, pero como xa dixen, se podes pensar en el, existe, e hai un módulo para xestionar voluntarios, Cibi Volunteer, que é un dos que nós utilizamos. Os perfis por defecto tamén están máis orientados ao mercado anglosaxón. Por exemplo, aquí a ningún de nós se nos ocurre almacenar nos datos de socio o apodo, pero no perfil por defecto ben. De feito, é un campo requerido. O campo apodo é un campo requerido. Se non lle pos, non che deixa crear un perfil. Non ten demasiado sentido, pero está. Non existía ningún campo para almacenar os datos bancarios. Curiosamente, e a pesar de estar máis pensado para falar de socios e falar de captación de capitais, non podes almacenar dentro do perfil, non ven por defecto tampouco ningún lugar para almacenar os datos bancarios. Tamén tuvemos que crearnos un campo de datos, de feito está aquí os datos de socio, isto o creei eu, unha das ventaxas de CibiCRM é o fácil que editar os menús, é o fácil que editar os tipos de datos que vas a almacenar. E que son basicamente os datos que nos necesitábamos, incluído a fotocopia do DNI, que é unha das grandes ventaxas. Non teñamos os fotos DNI almacenados, a nova lei está aí o xestor de socios, saberán máis exactamente cal é. Hai unha nova lei de Facenda que obliga a almacenar DNIs e as donacións durante non sei cantos anos para tema de blanqueo de capitales. E isto había que almacenalo. Isto nunha folla de cálculo é complicado. Podes crear unha base de datos de fotos, pero non as tes vinculadas. Ao fin e ao cabo, aquí sí están vinculadas. E unha das ventaxas é que eso permíteche subir ficheiros entre eles as fotos. Os propios usuarios foron deseñando os tipos de datos que íbamos a necesitar. Neste caso, Sergio e Paola, que son as dúas persoas que o iban a utilizar máis, foron os que me foron comentando, vou ter estas necesidades, quero almacenar un DNI, quero almacenar un histórico de voluntariado, por exemplo, esta persona foi voluntaria os anos 2006, 2007, 2008 e 2010, quero poder almacenar eso, ver a súa ficha e que eso este aí. De novo, eso nunha folla de cálculo é máis difícil de ver. Ou se eu quero buscar todos os voluntarios que tuve no 2010, isto permíteme facer unha búsqueda, busco todos os que foron voluntarios en 2010 e aí me salen. Eso nunha folla de cálculo tamén é un pelín máis complicado, ainda que se pode facer. É un software modular, efectivamente, nos engadimos esas tres. Cibi Volunteer, Cibi Banking para a xestión de contabilidade, está todavía como algo que se fará nun futuro, se o desexan, está aí, se pode facer a contabilidade desde a propia web. E Twilio, mensaxería por SMS, algo que me demandaron moito, sobre todo a secretaria Paola, era poder enviar SMS aos socios. Por qué? Porque os socios de SF non len os correos. Entonces, temos que acosalos por outro vía de comunicación. Entonces, parece ser que reciben moitos correos, ou, bueno, hoxe en día recibes moitos correos e os das un pouco por leídos ou por sentados, e tiñamos un problema. Cando tocaba pasar as cuotas, había cuotas que nos devolvían. Eso nos supón un coste económico importante, as cuotas de socio. A devolución das cuotas de socio nos supón un coste económico importante. Entonces, necesitábamos algunha forma de contactar con eles que estuvesen un pouquiño máis pendientes. Os SMS dos móviles nos parecía bastante seguro en este sentido.
E unha cousa que non está aquí na presentación de diapositivas, pero que tamén vos podedes estudiar, Twilio en concreto, eu me puxo en contacto con eles, ten ofertas especiais para entidades do terceiro sector. Se ti demostras que eres unha ONG e se ti demostras que eres unha entidade sin ánimo de lucro, teñen descontos, porque obviamente enviar SMS non é gratis, teñen descontos para poder enviar SMS a precios descontados ou, en moitos casos, no seu caso, gratis, sempre que sexas unha ONG ou podas demostrar. Que no noso caso é moi fácil, porque estamos registrados tanto na coordinadora estatal como na coordinadora galega. Vale, definimos os tipos de contacto que queríamos. Nos queríamos 2 tipos de contactos, socios e voluntarios. Modificamos os perfiles por defecto, eliminamos campos como apodo que non nos interesaban, e engadimos os campos de datos exclusivos para os socios. No caso de socios e voluntarios. No caso de socios, os datos bancarios. No caso de voluntarios, o historiograma de voluntariado que nos interesaba, máis ou menos é cando foi voluntario, cantas horas a semana iba a dedicar a ser voluntario, basicamente ese par de datos. Os problemas atopados. Isto era un GIF, pero non vai. Entonces se me fastidia el chiste. Como fixemos... Isto de aquí era un GIF. Como fixemos nosa migración e os problemas atopados? CiviCRM é unha suite resource hungry. Se oídes que non vai a implementar, ten que saber que CiviCRM é un servicio web, unha suite bastante pesada. Pesada no sentido de que requiere un servidor web relativamente potente. Se vas a contratar un hosting, se non o vas a ter aloxado ti, necesitas pagar unha certa cantidade mensual. De isto falarei un pouquiño máis adiante tamén, donde dou consellos para quen se queira mudar, vale? De feito, no noso caso, por exemplo, para todos os administradores de sistemas que haxa por aquí, que serán 2 ou 3, para que vos fagades unha idea, houbo que subir o PHP limit a PHP memory, a máis de 512 megas, que é bastante para a memoria de PHP, e o límite de execución a máis de 1 minuto, para que algunhas cousas pudesen funcionar, sí. É algo non moi recomendable facer en moitos sentidos, pero houbo que facelo porque hai algunhas cousas que non funcionan. En concreto, generar PDFs a través de HTML. O problema máis importante co que me encontrei, a inconsistencia dos datos. En SF non había datos consistentes, non había forma humana de migrar os datos de forma automática. Entonces, tuven que metelos a man. Eran 200 socios. Iso, leva un tempo, levoume un par de días dedicándome a meter datos. CiviCRM ten formas de migrar os teus datos directamente. Non é necesario facelo como fixen eu, a nivel bestia. O sea, CiviCRM ten formas de facelo, pero depende generalmente, o que mellor funciona, polo que estou probando, é importalos desde un ficheiro CSV, e os ficheiros CSV, se lle falta algún campo, volvíase loco. E no noso caso, non había prácticamente 2 perfiles que tuvesen todos os mesmos campos, con lo cual, ao final, me acababa colocando, pois, no DNI me colocaba a conta bancaria. Era un desastre, non houve forma e houve que metelos a man. O descoñecemento a priori das funcionalidades de CiviCRM, claro, aquí está un dos principales problemas tamén. Eu non diseñei os tipos de datos a priori, non diseñei o que queríamos almacenar. Segundo Sergio ou Paola, iban encontrando as necesidades, me iban dicindo, pois quero almacenar isto, quero almacenar de cando a cando foi voluntario esta persona. Entón, dixen, vale, perfecto, un tipo de datos que sea un rango de fechas, de 2005 a 2010. Depois, 2 días máis tarde me decía, pero é que esta persona foi voluntario 2005, 2006, 2007, 2008 non, 2009 sí, e 2010 non. E 2011 sí outra vez. Entón, vale, xa non me vale un rango de fechas, porque o almaceno 3 rangos distintos, entón, agora teño que sustituir este tipo de datos, facer unha lista seleccionable, e facer... Entón, este é un dos principales problemas, que foi un problema, por a miña parte, e por non sentarme a falar un día, de planificación. É moi importante, se queredes migrar, sentarvos a pensar que ides almacenar de cada socio, e dicir, bueno, pois quero almacenar isto e quero poder facer isto en un futuro. Quero poder saber no 2010 quen foi socio, quero poder saber na provincia de Pontevedra quen é socio. Entonces, xa vos digo, é importante facer a planificación antes porque vos vai a forrar unha cantidade inmensa de traballo posterior.
E se queredes enviar SMS, non perdades 15 días da vosa vida, como perdín eu, con Clicatel. Vale? Utilizade Twilio. Clicatel é outro proveedor de SMS que ten como principal feature, como principal funcionalidade, que é non funcionar. É a súa principal funcionalidade. Non funciona en absoluto, e dá igual o que fagades e quen se poña en contacto con eles, porque eu, gracias a xente de R, pues me leo bastante ben con eles, e se puxeron en contacto con eles, porque os mensaxes a algúns móviles en concreto, a compañías, a OMVs, ben sexan R e tal, non nos chegaban. A xente de R se puxo en contacto con eles, como compañía, como R, Cable e Comunicaciones, para comentarlle, oye, nos poñemos a vosa disposición, temos un cliente, porque hai moita xente de SF que é cliente de R que necesita isto, vamos a mirar porque isto non funciona e arreglémolo. Sin contestación. A unha OMV. A min tampouco me contestaron. Aos 30 días contestaron. Twilio tardou 14 minutos. 14. E funcionou todo a primeira. Entonces, non perdades o tempo con Clicatel, vale? Se realmente queredes facer notificacións por SMS, utilizade Twilio. E, por exemplo, para facer notificacións por WhatsApp? Non está integrado. Non está integrado. Terías que facelo de outro modo. E a ventaxa de Twilio é que está integrado dentro da propia web. Eu agora, o podemos ver despois, eu podo abrir a web, abrir un editor de SMS, seleccionar da base de datos os contactos que teño ou un grupo e enviarlle un SMS grupal. Non temos todavía non está integrado WhatsApp. Estaban traballando en temas de Telegram, pero WhatsApp non está integrado. WhatsApp ao non ser aberto, aquí estamos de novo o tema do software libre. WhatsApp non é aberto, non é un protocolo aberto, entonces, por moito que sexa o estándar de facto, ou a comunicación de facto, non o estándar, pero a comunicación de facto de moita xente, se non é aberto, non podemos facer nada. Por moito que alguén, cando antes non era aberto, pero si se coñecía un pouco a implementación, se che digo que funcionaba. Agora é imposible, agora non hai nada que funcione con WhatsApp, ou non cando eu o mirei. Non sei se... A formación do personal. Sergio estaba ali detrás, hai un anaco, Paola é a secretaria. A formación do personal é a parte máis importante en todos estes proxectos. Non vale de nada que eu faga todo isto se despois non lle explico como utilizalo. Ventaxa de Civi CRM, que é un servicio web, que ao final é acceder a unha página web, que é o que comentamos aquí todos. A maior parte dos usuarios de software libre o que fan é navegar e utilizar un editor de texto. Entonces, ao ser un servicio web, e unha vez te limpiaches de diante as 40.000 opcións que non vas a utilizar, o fai bastante sinxelo. Hai unha docenita de botóns, pincho aquí, novo socio, pincho aquí, novo voluntario, é bastante máis sinxelo. A propia natureza dos datos que temos almacenados, os datos de socios bancarios, están protegidos pola Lei Orgánica de Protección de Datos, con lo cual eu non lle podo enseñar a todos os membros da asociación como acceder a eles ou como acceder aquí. Obviamente eu teño que ter un manual e facer un manual de acceso, pero non lle podo dicir a todo o mundo, oye, mira que bonito é, accede aquí e accede aos datos bancarios de todo o mundo. Non. Entonces, de novo, hai que facer a formación, pero hai que facer a formación do personal concreto que o vai utilizar. E tamén é importante para o administrador que veña despois, por favor, que isto me pasou moito en moitas cousas de SF, que o administrador teña unha documentación do que se fixo antes, porque se non hai ningunha documentación é moi difícil saber o que se fixo e non rompelo. Motivos para pasarse a CRM. A interface dinámica. Unha das cousas que máis nos gustou é que eu, cando vou crear un novo socio ou voluntario, non teño nin por que dicirlle se é socio ou voluntario, eu podo dicirlle un novo individuo. Entón, se é un socio e un voluntario, que hai as dúas cousas, lle podo dicir que é un socio e un voluntario. E cando eu lle diga que é un socio, a interfaz vai a cambiar para añadirme os datos de socio. E cando eu lle diga que é un voluntario, vai a cambiar para añadirme tamén os datos de voluntario. É o suficientemente intelixente como para modificarse dinámicamente en función das miñas necesidades. Iso é algo que, para ser un servicio web, está moi ben, está moi ben, e que é algo realmente que a mí me resultou moi útil, porque senón tería que meter os datos de socio e de voluntario por separado, que serían a mesma persona, e despois fundilos. En este caso, me permitía facer todo de unha única cousa. Un xestor de envío masivo de correos que permite facer estudio de impacto de campañas. Pequeno detalle, isto non funcionou ou hasta hai pouco tempo
porque había un bug no programa, bug que encontrei eu, bug que reportei eu e bug que en principio van a arreglar. O xestor de envío masivos de correos non funcionaba por un pequeno problema. En principio parece que o van a arreglar. Permite facer eso, estudio de impacto de campañas. Nos permite enviar correos, pois, se que estamos facendo pois, unha exposición do noso traballo, ben sexa pois, un museo ou unha plaza, se temos unhas xornadas, unhas actividades, o que sea, podemos enviar correos electrónicos e, de novo, non quedarnos outra vez perdidos sin saber quen nos está lendo e quen non, porque nos vai a permitir saber cantas persoas fixeron clic en cada link que enviemos. Entón, se a nos interesa que entren en unha páxina de unhas xornadas, nos vai a permitir, pois, mandamos 200 correos, pois 40 personas entraron a ver a información que hai sobre estas xornadas. E outras 30 entraron en esta dirección web para registrarse. Todo eso nos lo permite facer por un sencillo motivo, o que fai é redirixir todas esas peticións primeiro a través do teu propio servidor para contalas. O sea, un pouco gran hermano nese sentido, porque sí, ao final está monitorizando a navegación dos socios, algo que non sei, habría que dudar da ética de eso, pero ao final te permite facer o seguimiento da actividade dos socios. Permite agrupar contactos en función das características. Isto que máis útil nos resultou a nós, sobre todo o tema de socios, porque nós temos os socios con cuota mensual, socios con cuota trimestral, socios con cuota semestral e socios con cuota anual. E a cada un se lle pasan as cuotas en fechas distintas, con lo cual necesitamos notificalos en fechas distintas. Si eu os teño agrupados como socios con cuota mensual, socios con cuota anual, socios con cuota trimestral, como fixen, cando quero notificarlles algo, o único que fago é dicirlle a CibiCRM, notifícalle aos socios con cuota trimestral este correo. E o fai. Moitísimo máis cómodo que ter que ir un por un notificándolle a cada un. Ten integrado unha plataforma de doazóns. Se realmente queredes, nós non o temos feito, pero podedes, a través da página web, que os socios podan entrar aí, vinculádelo a unha cuenta de PayPal ou a unha conta bancaria e poden donar cartos directamente aí. Nós, insisto, non o temos feito, pero funcionamos de outro modo. Permite elaborar informes pois, das donacións. Se queredes almacenar, esta persona donou 20 euros agora, 40 euros agora, 15 euros agora. Permite facer un informe histórico, permite facer múltiples informes pois, ou das horas de voluntariado realizadas, se esta persona traballou agora 5 horas. Ao ser un servicio web, permite unha xestión desde calquera lugar con acceso á rede. SF é unha organización que está moi dividida e dividida xeográficamente, moi expandida xeográficamente. Temos oficinas en Coruña, oficinas en Santiago, oficinas en Vigo, hai xente en Nicaragua, entonces isto nos vai a permitir, da igual onde este a persona, poder acceder a él, que é algo que era moi importante. Ten un xestor de subvencións, nos non utilizamos, pero ten un xestor de subvencións, porque, de novo, está orientada á captación de capitais e captación de socios. Consellos para facer a migración. O que vos dicía, insisto, é importante definir desde un principio os tipos de datos a almacenar e os tipos de contactos, porque senón vas a perder moito tempo reestructurando datos e tipos de datos. Revisar a integridade e a coherencia dos datos, que non teña xente de Santiago de Compostela que este na provincia de Pontevedra, como me pasou a mí. Preguntarlle aos usuarios as funcionalidades que vai a ter, e a implementación só é unha pequena parte dese tempo. E evaluar o custo de mantemento do sistema a longo prazo. Aquí está o tema de soberanía digital, como temos no noso caso, versus hosting de terceiros. CibiCRM ten un tempo de implementación relativamente alto, o sea, require dunha persona bastante que lle dedique bastante tempo e con unha formación xa específica en administración de sistemas e servidores web bastante importante. O sea, non é moi difícil de implementar, pero tampouco é moi sencillo. É moito máis fácil poñer a funcionar WordPress, por exemplo. Hai múltiples empresas, entre elas, por exemplo, Cibi Hosting, que se encargan de facer isto, de que non só che dan o hosting, sino que xa che dan o xestor CibiCRM implementado no teu hosting. Entón, se queredes migrar, sería moi interesante estudiar entre a soberanía digital, estudiar a diferencia ben sexa de cartos, ben sexa de onde están almacenados os teus datos, e que ética ten esa empresa ou como os almacena, se están cifrados, se eles van a poder lelos ou non.
entre eso, telos vos ou subcontratalo ou contratalo a unha empresa destas. Repito, hai moitas, vale? Civi Hosting é unha delas a nivel europeo. En Barcelona hai unha delas, agora non recordo, sei que me botaron unha man, non me sale agora o nome. Ixia, exacto. Hai unha delas se dedican, pues, entre outras cousas, a isto, vale? E agora, xa para rematar, non sei como vou de tempo. Moi ben. Vale. Pero rematando xa. Vale. Que parte delicada. Sí. Bien, pero acaba. Prácticas extracurriculares nunha ONG de isto, que comentei ao principio. Por que a universidade e por que as facultades non dirixen a xente cara ás propias ONGs que están dentro dela? CUAC está dentro da universidade, Enxeñerías Sen Fronteiras está dentro da universidade, dentro físicamente, pero a parte de físicamente, pues, a maioría dos voluntarios de SF, pues, son estudiantes, pero non cheguei a través da universidade, nin de nada da universidade, eu cheguei a través duns carteles, alá polo 2007, que encontrei por ali e me resultaron interesantes porque eu tiña unhas determinadas inquietudes, porque o convenio que fixen eu, que redactei eu, e o plan formativo que tamén redactei eu para facer prácticas extracurriculares en SF, non é algo que se faga máis habitualmente? Non o sei. Non o sei. Hai múltiples prácticas extracurriculares en moitas empresas, sexan do que sexan. En cambio, estas ONGs, como no meu caso, eu fixen un traballo de administrador de sistemas, un traballo técnico, e un traballo, ademais, que despois tens que presentar unha memoria e todas estas cousas propias da universidade. Non se está explotando por parte das ONGs. Entonces, se necesitades personal técnico, por que non o ides a buscar a universidade como neste caso SF? Se realmente queredes facer unha migración, por que en lugar de buscar unha empresa ou en lugar de buscar voluntarios, por que non ir directamente aos propios estudiantes ou aos propios recién licenciados a buscar este tipo de colaboracións? É algo que desde a universidade se debe explotar máis, e se non se fai desde a universidade, propoñelo desde as entidades, como fan outras empresas, como fai calquera outra empresa que quere contratar como becario a un recién titulado. Supón unha maneira de darse a coñecer para a asociación e unha experiencia laboral valiosa para os estudiantes. Esta foto está tomada ás 3 da mañán. Para que vexades a dedicación, eu é que vivía ao lado do campus universitario e teño acceso, entonces me viña moi ben traballar de noite. Esta foto, insisto, está tomada ás 3 da mañán. Iso que vedes aí é o caos que hai en SF, de papeles e demais. Esta é a oficina de SF hoxe en día. Non sei se tedes algunha pregunta máis acerca de Civi CRM. Que cosa tan boa. Un aplauso para Iván.